Non nos van a acusar de roubar buzóns, así temos pruebas de que non somos. A mí facen lo tonto, pero a mí non fai. Por aquí estábamos aquí en plan concentración. Esquimó un cordón. Qué espectáculo. Como a gasolina, non se Chaval, saltamos, Onde está a gasolina, comichero? saltamos unha fogueira aí de lado. Eu non é. Eu e Cristian saltamos co peito así por riba da fogueira. Ti non te perdeche, o que Sí, fixemos sí. eu e o Alejandro con unha botella de gasolina. Oh, queimei a manga. Mira a miña manga queimada, tío. Mira, os pelos dos brazos non teño, queimenos todos a saltar. Espera, nada, Aquí no, yo a un sitio donde... Na de Samuel, na de Callejo. Estamos en gallego, ir andando que voy a encender la luz, vamos allá. Na, na, ni, ni. Paso eu, home, non pasa nada. Cuidado que está un pouco torcida.